Coa chegada dos temporais, o aspecto das praias nada ten que ver co do verán. O mar arrastrou ata a costa ribeirense non só argazo en materia orgánica, senón tamén gran cantidade de residuos que o Concello está a retirar. Ahora mismo que estamos nas primeiras marusías do ano, que é cando máis fuerte, máis falta fai limpar as playas, porque leva todo o ano, todo o tempo de verán, o mar parado e tal, e cando os plásticos non se botan a terra, pero cando chegan estas primeiras marusías, e sobre todo estas últimas que son fuertes, é cando máis salen eses plásticos, esas botas, eses guantes, esas botellas de agua que se ven botas a terra. Para implicar a cidadanía nestas tarefas, convocaron unha xornada de limpeza para o próximo sábado. O punto de encontro será a praia de Riazor ás 11 da mañá. Ademais deste areal, retirarán o lixo das calas próximas. Comezamos o ano pasado con estas iniciativas e unímonos un ano máis, comezando o vindeiro sábado, o sábado 26 de outubro, ás 11 da mañá, sempre que a climatoloxía nos acompañe. Imos a reunirnos aquí neste punto, nos aparcadoiros, nas inmediacións do Hotel Norat de Palmeira. Decidimos abordar tanto a praia de Riazor como as praias caninas que os seguen, non? As praias caninas que están entre a Igrexa dos Mouros e Punta Aguiuncho, sabedes, as praias que por fin pois demos paso e inauguramos este verán, non? Porque a pesar de seren praias pequenas, son zonas nas que se acumula moito material entre as rochas tamén, non? E pensamos que é importante. Normalmente, cando se fan limpezas, a xente, claro, é moito máis visual, non? Pois ir a abordar longas praias, e queda quizáis moito máis vistoso, pero xa vos digo, nestas zonas pois acumúlase realmente moito material. Con esta primeira acción, o Concello de Ribeira súmase á convocatoria de limpeza que a Adega levará a cabo en praias de toda Galicia.